Iria, tes un minuto? Depende. Nada, era para ver se podías tratar un pouquiño mellor a Raquel. Que a deixes un pouco tranquila. Vamos, que a deixes en paz. Necesitas algo máis? O corres echa algo máis? Teño presa. Pois mira, xa que o dis, sí. Fai que todo o mundo nos deixe en paz. Que a ti iso dáseche ben, e seguro que te escoitan. E por que tería eu que facer iso? Pabliño? Chámome Pablo, non Pabliño. Xa. E porque o programa Columbia está patrocinado polos meus pais e... se non recordo mal, non podes permitirte perdelo. Que dis? Sí, dende que o teu pai te deixou sen un duro.